Aparte de todo isto que temos aquí, se poden ter en conta moitísimas máis cuestións para que unha planta medre ou non medre, para que produza máis oxígeno. Imos pasar a outro apartado, vale? Estas cuestións todas son de cultura xeral. Agora, temos aquí a seguinte apartado que vos vou comentar. A planta de día, vale, consume isto e expulsa oxígeno, pero de noite a planta consume oxígeno e transforma en dióxido de carbono, igual que unha persoa. Vale. Moitas veces escoitamos que se nós decantamos as plantas e se te falamos as plantas medran máis rápido. Isto é verdade ou é mentira? Vale, isto é verdade. Se as plantas se lle falades ou lle cantades cerca, as plantas medran máis rápido. Si le cantas! Ten unha explicación. Porque a planta, pero ollo, se lle cantades de día, a planta vai medrar máis. Se lle cantades de noite, podedes provocar que a planta medre menos e incluso seque. Porque de día a planta consume CO2. Se lle falades solamente, vos estades lle botando CO2, entonces estades lle dando alimento á planta. Entonces esa planta vai medrar máis rápido que outra que non lle falades ni lle cantedes. En cambio, se lle falades de noite, como a planta consume oxígeno e expulsa dióxido de carbono, o que estades facendo dificultando a súa respiración. Co cal, se lle falades de noite ou lle cantades de noite esa planta, pois esa planta vai medrar menos, incluso se nun sitio pequeno, e lle falades moi de cerca e a planta é pequeniña, pode chegar a secar. Vale, de feito as plantas, como vedes, entón non lle gusta ir de festa pola noite. Prefiren estar